escolar e social. Dirixiu diferentes programas de radio e participou en numerosas publicacións e medios de comunicación. Algúnas destas publicacións son Algo a lo que agarrarse, no 2001, ou Violeta sí, violencia no, no 2003. O título da súa conferencia é o título do mesmo libro, do libro que temos aquí hoxe, que é Trastornos de conducta, a educación dos fillos como os pimentos de Padrón. E acompáñanos a todos, representando a Delegación de Educación, don Xosé Fisteos, doña María Esther Martínez, o señor alcalde do Barco, don Alfredo García, e o coordinador de Vagalume Valdeorras, Xosé Fernández López. Benvidos e moitas grazas a todos.